Pois empezou con moitos problemas, <laughs> moitas inquietudes. A verdade é que xa levamos moitos anos falando sobre a posibilidade de constituír unha cooperativa que englobara un poquiño o sector da faba. Por fin no 2014, pois un grupo de agricultores pois constituímos un primeiro grupo de traballo e a raíz de aí pois xurdiu a cooperativa da que estamos falando agora. Pois o que ofrecemos é, sobre todo, unha seguridade alimentaria. Os clientes teñen unha trazabilidade do produto moi exhaustiva, saben en todo momento a través no número de lote de que agricultor foi cada faba, de que finca saliu. Entonces, un pouquiño é tamén poñer en valor o que é a faba de Lorenzá e, sobre todo, poñer en valor o traballo de toda unha comarca e o traballo de todos eses agricultores que día a día pois consiguen que isto sexa posible. Pois é un selo que xunto tamén co da IXP Faba de Lourenzá nos permite ser máis visibles, nos permite publicidade e propaganda e darnos a coñecer a outra restauración, e ademais é un selo que te ampara sobre un proceso de traballo en concreto de calidade.